Ola. Para o Día das Letras Galegas, tres anotacións. En primeiro lugar, dúas recomendacións. A primeirísima, este libro, A esencia mais nosa, o subtítulo xa de todo, poemas sobre a lingua galega de Manuel María, que está editado pola Casa pola Casa Museo que está a facer un traballo un traballo magnífico. A edición é do profesor Freixeiro Mato, que o mesmo nos dá a coñecer a gramática máis importante do do noso idioma en varios volumes que publica obras tan divulgativas como, a, como a esta. En fin, é unha antoloxía de poemas exclusivamente do xénero poético de defensa do noso idioma, porque é moi interesante no caso de, do autor que homenaxeamos este ano, que non só ten unha obra moi importante en lingua galega, senón tamén unha obra moi importante sobre a lingua galega, de defensa da lingua galega. Neste libro que podemos ver? Pois versos. Versos, mas que nos permiten, por unha banda, reflexionar de onde vimos, tamén é por que estamos así na situación actual na que ainda nos na que ainda nos encontramos pro noso idioma, non? De, de falta de, de dereitos, de falta de, de, de igualdade. Eh, mas non só, se permite por unha banda esa reflexión en xeral tamén para o presente Manuel María preferiría evidentemente que, que estes libros xa fosen simple, simple recordo eh, dunha época máis escura mas ainda son, ainda son necesarios e tamén é útil porque nos permiten ocasións de ternos en episodios eh, importantes da historia da nosa lingua, por exemplo, os poemas que dedica o chamado decreto do, do bilingüismo, non? E, eh, e eh, todo o que estivo o seu o seu redor porque aínda está moi pouco estudado este este período da historia da lingua galega no cal xa morto o ditador Francisco Franco se produciu unha represión democrática, chamémoslle, do noso idioma e chegou a expedientarse a varios profesores e a varias profesoras polo feito de impartir en aulas no, no noso idioma. E foi grazas á movilización social e eh, dinamizada polo nacionalismo galego que se conseguiu parar esas, esas represalias, esas, esas sancións e mesmo tentativas de expulsión de profesores da súa, do seu traballo polo feito de explicar en as aulas no noso idioma. Estamos a falar do ano, por exemplo, 81, estamos a falar de onte, non é, é algo que non é que non é moi coñecido e que tamén a través dos versos de Manuel María podemos coñecer. Esta obra moi recomendábel a esencia, a esencia máis nosa. Unha obra semellante, só que máis de peto e acaba de sair eh, do prelo, pois eh, hai nada, ainda como a en día está, está quente, titúlase O idioma e a vida, está editado pola Mesa pola Normalización Lingüística en colaboración coa casa coa casa museo, como vemos entra dentro destes traballos de homenaxe que realiza a Mesa a quen foi o seu o seu socio e activista tamén, que foi Manuel María, como vemos ocupou eh diferentes etapas importantes na defensa e reivindicación do do noso do noso idioma, en cada unha delas ten unha serie de matices que é importante que é importante atender, non? E e eh, tamén tamén da súa etapa final, aínda que tamén eh, eh, non debemos esquecer nunca o momento de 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 loita eh, contra contra o franquismo, mas tamén de loita contra a anestesia eh, democrática, non? Que parece que xa non habería que moverse cando en realidade aínda o ben ben o sabemos no ano 2016 hai tantas razóns para se mover. En fin, o idioma e a vida inclúe unha antoloxía máis breve e eh, eh, sen unha introdución moito máis máis curta. E sobre sobre estes sobre estes poemas de defensa da, da lingua galega e tamén inclúe dous pedaciños en, en prosa por unha banda e un artigo no xornal El Correo Gallego e tamén un fragmento do que foi o seu discurso de ingreso na Real Academia Galega. En fin, dous libriños recomendáveis para ler, para agasallar e así coñecermos mellor a obra de Manuel María, coñecermos tamén partes da, da, da historia da nosa lingua que deberían, deberíamos coñecer todas e todos moito, moito mellor e tamén reflexionarmos sobre eh, que podemos facer para mellorar esta situación. Se Manuel María vivise, seguramente publicase un poema sobre o segundo punto que quero comentar, que é unha anécdota vital, mas é unha anécdota vital que penso que di demasiado, non? E, na véspera do Día das Letras Galegas no ano do ano 2016 deste ano, e, no xulgado en Santiago de Compostela, na capital de Galiza, vou facer unha xestión e, cando me entregan o documento entregan moi en castelán, entón eu digo o que sempre digo, non que por favor se non podría ser en galego porque a lingua na que vivo é a lingua na que quero asinar a documentación, en fin, algo de pura lógica, non? Entón, o que me responden é eh, pero es que nadie nos pone problemas por non hacerlo en galego se si lo quieres así vente el miércoles ou sexa se quixese claudicar dos meus dereitos lingüísticos non habería problema, en castellano non hai problema, non? E, e por tanto de forma inmediata e se quero, en fin, exercer como, como galego, pois eh, teño que agardar. Pois agardo, pero en fin, xa é un pouco cansativo. Dicía Manuel María que ele era eh, un galego normalizado nun país en normalizar. Dicío de brincadeira, non? Porque ninguén de nós pode ser normalizado, ninguén de nós pode ser monolingüe, unilingüe, na so, no seu día a día, aínda que sexamos cidadáns con políglotas, non? Con diferentes, eh, con diferentes linguas, e que teníamos a posibilidad de aprender diferentes idiomas, mas queremos poder vivir en galego no noso país, o cal é normal. En fin, dicía iso de brincadeira Manuel María porque ele sabía moi ben que unha cousa e a vocación de monolingüe, a vocación de querer vivir con normalidade no teu idioma e despois, en fin, que non pode ser, non pode ser así se, te, se non paras de ter problemas eh, por facelo, non? E isto entronca co terceiro punto que vos quería comentar, non? E, son o ámbito competencial da, E da Administración Xeral do Estado son moitísimos os problemas que nos encontramos non na Administración de Xustiza na Xencia Tributaria no Instituto Nacional da Seguridade Social etc, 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 etc en realidad a lingua galega funciona en xeral como se non fose oficial e iso é así, está moi por debaixo do, dunha cooficialidade non? as veces é que chamar oficialidade subalterna o que é a negación pois é puro eufemismo mesmo nin, nin como algo subalterno non? son moitísimas as razóns que hai para reivindicarmos o galego tamén neste campo. Entón a min cáusame verdadeira sorpresa ao ver na páxina do Congreso dos dos deputados e das deputadas ver que os representantes galegos do que saíron das eleccións do pasado 20 de de decembro, entre esses 23 representantes, só se tramitou unha unha iniciativa, unha iniciativa vinculada coa situación da lingua galega nesta legislatura que non legislou 23 representantes e só se tramitou unha iniciativa que en realidade cando a fun ler e todo isto está disponível na página web do Congreso vin que o que había era unha pregunta vinculada co galego, catalán e co vasco non? porque se non estivesen vincula a conclusión é que se non estivesen afectados o catalán e o vasco o mellor nin tan sequera se formulaba esa, esa pregunta unha iniciativa Minete representantes, cinco meses, significa oito milésimas de iniciativa por deputado ou por deputada. Homes. A min, en fin, que credes que vos diga? Eu non sei se é por, por nugalla, se é por desinterese, se é porque non lle deixan, o caso é que non podemos permitir que iso continue a ser así. Eu teño moi claro, se eu fose representante eh, dos galegos e das galegas no, no Congreso, en fin, é que me resulta moi difícil, moi difícil imaginar un día sen presentar unha iniciativa, unha pregunta, sen facer algo en defensa do noso idioma en algún destes campos. Se xa como presidente da mesa cheguei a enviar máis de mil cartas ao, ao ano non e para reclamar as administracións a defensa da nosa lingua e que, en fin, só se me, se me cortasen as mans podría deixar de presentar iniciativas en defensa da nosa lingua. Compre que a defendamos. Compre que nos movilicemos con queremos galego, E compre tamén que todas e todos nos movamos no día a día como cidadáns conscientes que queremos vivir en galego que nos movamos para facelo posible. Eu, en todos os ámbitos que poida, así será.